Imos obter un aceite esencial. Neste caso, vai a ser unha esencia de lavanda. E para iso utilizamos a técnica de destilación por arrastre con vapor. Imos proceder a realizar a montaxe. En primeiro lugar, nos temos neste balón de dúas bocas flor de lavanda con agua destilada. Imos poñelo na manta calefactora. Colócase un refrigerante longo sobre unha das bocas do balón. Na parte superior do refrigerante, colócase unha cabeza de destilación. Coa axuda dun adaptador, colócase o termómetro. Na tubuladura lateral da cabeza de destilación, colocamos un refrigerante. Asegúrase cunha pinza. Este refrigerante lévanos a un colector que suxeitamos cunha pinza. O colector diríxase cara un matraz Erlenmeyer. Tamén temos que utilizar un funil de presión compensada. Todos as bocas dos esmerilados están engraxadas axeitadamente. Neste funil imos engadir agua destilada. Temos que asegurar ben a montaxe para que as unións queden firmes. E estamos preparados para comezar a destilación. Encendemos a manta calefactora e abrimos a villa de auga que entra pola parte inferior do refrigerante pequeno, de tal xeito que esta zona vai quedar refrigerada. Empregamos a técnica de arrastre con vapor cando o líquido que queremos separar ten unha temperatura de ebulición moi alta e pódese descompoñer. Entón, o que imos facer vai ser arrastrar con vapor de auga esa sustancia ou ese aceite esencial de tal xeito que imos poder separalo. Colocamos un refrigerante longo e así forzamos a que o camiño do vapor vai a ser máis longo que noutro tipo de destilacións. O vapor de auga vai rematar por arrastrar a esencia de lavanda, neste caso. Hasta que quente toda esta zona e chegue aquí, pois vai a ir condensando. Cando chegue a esta zona e xa o vapor quente suficiente, pois comenzará o seu camiño cara o colector. Está condensando as pingas de vapor de auga. O destilado vai avanzando para finalmente chegar ao colector e xa o recolleremos. Estamos destilando auga, pero o vapor desa auga que se está destilando está arrastrando tamén o aceite esencial. Neste experimento estamos utilizando lavanda, pero podíamos tamén utilizar eucalipto, follas de eucalipto, ou, por exemplo, cortizas de limón. Podemos separar diferentes aceites esenciais de diferentes plantas. E vai haber unha cousa que non se pode gravar coa imaxe, pero que é significativa desta práctica. Aquí, como recolleremos o aceite esencial de lavanda, ese aceite esencial vai a ter un olor máis intenso que o da propia lavanda, non? Entón, poderemos ulir como chega esa esencia. Con tal de que corra un pouco a auga, significa que a auga está
cambiando. Entón, ao estar cambiando, é sempre auga fría o que temos aquí e está refrixerando. A auga fría vai en contracorrente a calor que ven da destilación. A auga que ven da billa entra pola parte inferior do refrixerante e sae pola parte superior. De tal xeito que a corrente de auga fría vai en contracorrente coa do vapor. A do vapor está máis quente nesta zona e vai arrefriándose cara conforme avance no refrixerante. A auga do refrixerante sae pola parte superior e vai cara o vertedeiro. A medida que diminúe o volume de auga por destilación, engádeselle máis mediante un funil ou ben de decantación ou de presión compensada como nesta montaxe. O obxectivo é manter o nivel de auga constante no balón de fondo redondo. Os vapores condensados no refrixerante recóllense e o destilado haberá que deixalo en repouso. Ao cabo dun tempo, nalgúna das fraccións de destilado aparecerán pequenas cantidades de aceites esenciais que sobrenadan e teñen un arrecendo característico de lavanda, neste caso. Esas pingas poderanse separar por decantación ou ben por extracción con acetato de etilo. Hai que ter en conta que o que estamos recollendo aquí é fundamentalmente auga, que a súa vez foi arrastrando o aceite esencial. Vese a formación dunha capa superficial do aceite esencial que sobrenada sobre a auga. Poderíase extraer, se se deixa máis tempo, por decantación ou tamén mediante unha extracción líquido-líquido utilizando acetato de etilo para finalmente illar o aceite de lavanda.